A Deputación de Pontevedra presentou esta mañá os tres plans de investimentos os que no 2025 poderán acceder os concellos da provincia, liñas que suman 91,2 millóns de euros. Estamos a falar de que no ano 2025 a Deputación porá a disposición dos pequenos e medianos concellos da provincia plans de investimento por valor de 91,2 millóns de euros. Nunca esta casa puxo antes nun só ano tantos recursos ao servizo do municipalismo. O principal seguirá a ser o plan máis provincia. Aumentará o seu orzamento hasta os 48,2 millóns de euros. Como novidade, permitirá aos concellos realizar investimentos plurianuais. Imagínense que un concello da provincia necesita 2 millóns de euros de fondos para realizar unha obra estratégica, pero que lle corresponde só 1 millón no reparto do máis provincia. Pois o que vai poder é acceder ao orzamento completo para contratar xa as obras. E así, pois, contratar e ir executando en función das diversas anualidades, sexa ano 26 e incluso ano 27. Tamén incrementa o seu orzamento o plan de infraestructuras deportivas. En concreto, será o dobre, acadando os 8 millóns de euros. Isto permitirá que cada concello reciba unha contía fixa de 75.000. Este ano era de 20.000 euros. O resto da aportación, do reparto, pois se vai a facer entre os 59 concellos en función da poboación. E se con 4 millóns que contemplaba este plan fomos quenes de mobilizar 7 millóns de euros, pois imagínense o que podemos lograr co dobre de orzamento. Outra das novidades presentadas hoxe é o plan extra. Dotado con 35 millóns de euros, busca apoiar os concellos para que realicen investimentos de carácter estratégico. A través do plan extra, os gobernos municipais van a poder financiar actuacións de construción ou de mellora de infraestructuras ou espazos públicos ou, se o consideran, pois incluso facer investimentos precisos para cumprir as obrigas da lei de residuos que teñen que ver ca implantación do quinto contedor marrón. Ante os representantes dos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia, López asegurou que os orzamentos da Deputación estarán aprobados en tempo e forma a 1 de xaneiro de 2025.